Son Sabela Oca González e son a responsable de calidade, innovación e sostenibilidade de Leite Únicla. Cando comenzamos neste proxecto, o que buscaba dende a cooperativa era conseguir unha ración que simule os pastos de primavera durante todo o ano. Obtemos un sabor diferencial porque conseguimos replicar o mellor que nos dá a natureza para que as vacas produzan o mellor leite. A mellor versión do leite, a mellor composición, a que nutricionalmente é mellor para o consumidor, é dun xeito natural. Únicla ten un precio e vale o que costa porque un dos propósitos dun proxecto como Únicla é innovar e mellorar a produción dende a orixe e que eso repercuta no gandeiro. Para nós o importante é onde nace todo, que é aquí e que é na granxa, que é no socio. Un gandeiro sabe que cando trata ben os animais e cando os animais teñen un benestar é cando poden dar este leite. Cando se di así parece algo moi subxetivo, pero por eso moitos técnicos de toda Europa durante anos traballaron en darlle unha maneira de medilo. E Únicla é un produto 360 grados, porque o que busca é que sea boa para o animal, boa para o gandeiro, boa para o medio ambiente, pero sobre todo boa para o consumidor.